canto! O ferreiro de Couso. Vai un tempo, en Couso, había un ferreiro que traballaba para toda a contorna e tiña moito traballo, xa que non podemos esquecernos de que a xente das vilas traballaba as leiras e o traballo era todo manual, non había maquinaria. Un ferreiro, para aqueles que descoñezan a súa labor, é o encargado de facer produtos de metal, ferraduras, arados, tubos, cancelas. Hoxe en día é moi fácil acceder a esas cousas, pero hai moitos anos non había a quen recorrer, polo que o seu traballo era moi importante e básico, case que imprescindible. O caso é que o ferreiro de Couso facía moi bo traballo e tiña moito chollo, polo que tivo que coller un aprendiz para que lle axudara. Co paso do tempo, o ferreiro foise facendo maior. O aprendiz tamén pasou a ser ferreiro e chegou un día en que o aprendiz montou o seu propio negocio noutra vila. Con moita ilusión, o aprendiz emprendeu esa nova vida. A verdade é que traballo non lle faltaba, pero o problema é que o temple non lle saía como ferreiro vello e resultaba incomprensible, porque el aprendera con el e facía o mesmo ca el, pero non había forma. Algo non cadraba. Un bo día decidiu esperar o ferreiro. Estivo seguindo varios días ata que se deu conta de que a auga da traía colla noutro sitio. Seguí vixando o ferreiro e aí foi onde descubriu o segredo. Efectivamente, a auga non era da traída, era dunha fonte dali ao lado, dunha aldea da montaña. O aprendiz empezou a ir por esa auga para probala e tachán, entón saiu o temple como ferreiro vello.